Pois nada, aquí temos a Illa Lobeira Grande, con baja de mar, maretón, mar de fondo, un vento do oeste, suroeste, xa rolando a oestes. E o que dá, o que marcan son ondas de 8 a 10 metros que houve esta tarde e para esta noite e esta mañán pola mañán. Ahora mesmo está a marea chea, mareas mortas, lúa en crecente xa. E nada, isto é o que hai ahora mesmo, así está traballando o mar.